Bos días a todos. Vamos a dar comenzo a sesión extraordinaria do Pleno do Concello do día 22 de xuño de 2016, ás 9 da mañán. No orden do día, o primeiro punto, proposta da Alcaldía, fixación das periodicidades das sesións plenarias. O Pleno da Corporación Municipal con maioría absoluta en sesión feita o 26 de maio debatou o voto da moción de censura sendo elixida alcaldesa do municipio pero que cumpre o establecimento da periodicidade das sesións ordinarias que se deberá celebrar como mínimo cada dos meses na base dos habitantes do municipio. Visto o artigo 46.2 da Lei 7/1985 2 de abril regaladora base do réximen local, o artículo 78.1 do Reglamento de Organización e Funcionamento do Réxime Xurídico das Entidades Locales, aprobado por Real Decreto 2568/1986 do 28 de novembro, o artículo 210.2 da Lei do 22 de xuño da Administración Local, propón o pleno a disposición seguinte, a adaptación seguinte. O acordo que se trae ao pleno, primeiro, o Concello de Pleno celebrará sesións ordinarias o cuarto viernes de cada mes impar ás 22, ás 20:30 horas, 8:30 do serán. Segundo punto, facultar a alcaldesa para previa consultas cos voceiros dos grupos políticos municipais pospoñer ou avanzar a celebración de sesións plenarias do pleno, sesións ordinarias do pleno, dentro do mes da súa celebración, cando a data fixada se xa festivo, xa toque incluído nun período vacacional ou concorran outras circunstancias que así o aconsellen. Terceiro, cando por razóns justificadas non poida celebrarse a hora indicada, o cambio desta non implicará que a sesión non teña carácter ordinario. Non obstante, a Corporación Municipal acordará o que considere. Señor Ucha, ten o turno de palabra. Moi bons días, gracias por chamarnos a unha hora tan temprana, porque estamos en plenitud de facultades, así, neste estado de vigilia e duarme vela, pois a primeira cousa é que, visto todo eso, dache a gana de facer un cada dous meses. Porque eu tamén vi todo eso. E aquí, como mínimo. É dicir, vámonos ao mínimo. Un pleno cada dous meses. De feito, nos facíamoslo cada mes. En aras a transparencia, señor Cortés. En aras a transparencia. Porque hai control. Hai sesión de control nos plenos ordinarios. Neste pleno extraordinario non hai sesión de control. É un pleno descafeinado onde vimos a falar do que a vostede lle dá a gana. Porque a oposición non ten voz nin voto. Voto sí, voto non, porque non hai roubos nin preguntas. E non estamos de acuerdo con cláusulas abertas. Os plenos son ordinarios porque o fija, ou porque o fija, neste caso, o pleno, en sesión constitutiva. E iso é o que é. A extraordinariedade do pleno non pode ser debida a causas que concorran, causas que así o aconsellan. Eso non existe. Única e exclusivamente no caso de festivos ou causas que o impidan. Que impidan a celebración do pleno nesa data. Non hai causas que así o aconsellen. Nunca as houve nos últimos 35 anos de democracia. O sea que esta cláusula aberta ben a podemos suprimir. Vale? Se non, acabarán interpretando os tribunais. Por lo tanto, propoño unha enmenda, se vos parece ben, de sustitución deso. De eliminación da última parte, donde di o concorran causas de circunstancias que así o aconsellen. É igual que eliminemos que non. Xa digo, non concorren nunca causas que así o aconsellen. Os plenos son ordinarios pola facultad da lei, porque así o fijamos no pleno constitutivo. E ese é o que lle dá o carácter ordinario. Non que a señora alcaldesa lle concurran causas que así o aconsellen. Moitas gracias. Señora Meijeira, seu turno. Bos días. En aras da transparencia, señor Ducha. Non sei. Eu que si sei é que 10.000 euros o ano se aforra. E non sei se os plenos que vivimos durante este último ano tiñan contenido suficiente. Porque creo que non. Entón, se falamos de 10.000 euros o ano que estamos aforrando aos veciños de Santa Comba, me parece que é correcto, ou non? Creo que non teño moito máis nada que dicir. E cando haxa que cambiar os plenos, habrá que reunir os portavoces
dos distintos grupos. Cousa que usted non fixo. É fixo de forma arbitraria. Entende agora? Nada máis. Recordarles exactamente que neste período anterior da súa legislatura tivemos un par de plenos vacíos de contido. De feito, cando polas necesidades dos asuntos que se leven ao pleno se xa necesario celebrar algún asunto extraordinario por ausencia ou por necesidad da espera o segundo mes que toque de realizar o pleno ordinario, efectivamente se realizará unha sesión extraordinaria que para iso se levan a cabo. Vamos a proceder, entonces, non se admita a enmienda. Pois concede, señor, un segundo de turno sen palabra, sin problema. Pois mire, señora Meijeiras, en aras á transparencia, non vamos a forrar os 10.000 euros que di vostede ao ano, porque que o sepa van a aumentar as dietas de 60 a 120 nas comisións de goberno. Eso creo que son sobre 34.000 euros a maiores. Vale? Pois mire, 34 é máis que 10. Lo haga como lo haga, pero es que acaso non van facer plenos extraordinarios? Porque creo que neste mes vamos ter un pleno extraordinario. Sí ou sí. Vale? Cando antes non había plenos extraordinarios. Pa eso temos o pleno ordinario. Acumulábamos asuntos porque realmente nun ayuntamiento todos os meses é necesario celebrar un pleno. Prácticamente todos. Que si aprobamos el POS, que si aprobamos os presupuestos, que si aprobamos unha cousa, que si aprobamos outra. O caso é que eses plenos sean extraordinarios e a oposición non teña facultad de facer fiscalización. Que penita. Que falacia. É unha lástima. Va, usted se lo cuenta a outro. Sobre todo a outro que sea que sepa algo menos que eu. Vale. Pero a verdad é así. Moitas gracias. Pelo que estou vendo, señor Ucho, usted é sobrado. Sobrado en todo. E pelo que vexo tamén é adivino. Pero a adivinanza brille pola ausencia. Bueno, unha última intervención que a verdad que usted pode saber moito de leyes, pero creo que as matemáticas que llevan mal, porque esos de 24.000 euros, eu creo que hai un error na calculadora. Rogaría de que volver a facer esa cuenta. Procedemos á votación do primeiro punto. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Bueno. Segundo punto do orden do día. Proposta da Alcaldía, creación e composición das comisións informativas permanente. De conformidade co disposto no artículo 20.1 da Lei 7/1985, base reguladora das bases de réxime local, 123 e seguintes do Reglamento de Organización, Funcionamento e de Réxime Xurídico das Entidades Locales, créanse as comisións informativas permanentes como órganos sin atribución regulatorios que teñen por función o estudio, informe e consulta dos asuntos que sexan sometidos á consideración do Pleno e á Xunta do Goberno Local cando esta actúe como competencia delegada polo Pleno, agás cando haxa se adaptar acordos declarados urxentes, así como o seguimiento do alcalde da Xunta do Goberno Local e dos concelleiros que ostentan delegacións, sin perxuicio das competencias de control que correspondan ao Pleno. Igualmente informará daqueles asuntos de competencia propia da Xunta de Goberno e do alcalde que se lle sexan sometidos ao seu coñecemento por expresa decisión daqueles. Por tanto, se eleva ao Pleno da Corporación Municipal a seguinte proposta de acuerdo. Primeiro, crear 4 comisións informativas que o denominación, número de membros que a integran e materias sobre as que se exercen as súas atribucións na forma que a continuación se sinala. Denominación. Temos 4 comisións informativas, Comisión Informativa Especial de Contas e Facenda, unha segunda Comisión Informativa de Obras, Servicios e Urbanismo, terceira Comisión Informativa de Benestar Social, Educación, Cultura, Xuventude e Deportes, cuarta Comisión Informativa de Asuntos o Pleno. O ámbito das materias destas comisións son na Comisión Informativa Especial de Contas e Facenda. Esta comisión exercerá as atribucións que a licitación atribúe a Comisión Especial de Contas, en concreto, o examen, estudio e informe de todas as contas presupuestarias e extrapresupuestarias que deba aprobar o Pleno da Corporación. As súas competencias refírese fundamentalmente ás seguintes materias: orzamento e expedientes de modificación de créditos, contas, gasto de competencia do Pleno, operacións de crédito, inventarios, balances, ordenanzas fiscais, patrimonio municipal e calquer outro asunto de naturaleza económico-financiero. Coñece asimismo os asuntos relacionados coa xestión do dominio público, concesións administrativas e autorización sobre o mesmo,
Tamén coa función pública, funcionarios, personal laboral, personal eventual, relacións sindicais, seguridade, higiene, protocolo e relacións públicas. A segunda comisión informativa de obras, servicios e urbanismos, as súas competencias serán as que as de ditame, estudio e informe ou consulta sobre os asuntos de competencia do pleno relacionados coa obra, con obra e servicios en estradas e camiños municipais, plans de obras e servicios de competencia municipal, plans especiales así como relacionados coas infraestructuras e equipamento urbano, suministro de agua, sumidoiros, recollida de lixo, limpieza de vías, punto limpio, etc. A xestión dos respectivos servicios e calquer outro asunto de obra en ámbito local ou servicio de competencia municipal. Tamén os asuntos relacionados encadrados na área do urbanismo e, en especial, relacionados con urbanismo, en concreto, con planeamento, xestión e disciplina urbanística. A terceira comisión é a Comisión Informativa de Bienestar Social, Educación, Cultura, Xuventude e Deportes. As súas competencias serán as de ditame, estudio e informe as consultas sobre asuntos de competencia do pleno relacionadas con información juvenil, asociación e participación juvenil, actividades formativas e recreativas para a xuventude, actividades deportivas, xestión de instalacións deportivas, asociacionismo deportivo, programas de actividades deportivas en colaboración con outras entidades, organismos, asociacións, subvencións en materia deportiva e promoción da participación da mocidade na vida pública, na vida política, económica e cultural. Coñecerá os asuntos da área de cultura e área de educación, con especial atención en materia de educación infantil, primaria, secundaria, formación profesional, EPA, ensinanzas non reguladas, centros públicos e concertados, comedores escolares, bolsas de estudio, arquivos e bibliotecas. Tamén a promoción da cultura, programas e actividades culturales en colaboración con outras entidades e organismos, subvencións culturales e patrimonio histórico-artístico. Tamén as competencias serán en materia de servicios sociais, en especial no tocante a prestación dos servicios sociais de competencia municipal, a xestión dos servicios sociais municipais, financiamiento de servicios sociais, asistencia domiciliaria, prestacións sociais, asociacionismo asistencial, voluntariado social, infancia menores, discapacitados, maiores, promoción das políticas de igualdade de género, así como a promoción da solidaridade. Coñecerá asuntos como coa sanidade en materia de xestión da saúde en todas as manifestacións e de competencia municipal. Cuarta comisión, Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, que terá atribucións en materia de turismo, promoción económica, agricultura, ferias, festexos e migración, e todos aqueles asuntos son atribuídos a outra comisión informativa permanente. Composición destas catro comisións. Cada unha das comisións integra por un número de 5 concelleiros. Todos os grupos políticos integrantes das corporacións teñen dereito a participar nos órganos mencionados mediante a presencia do concelleiro de concelleiros pertencentes a estes. E tendo en conta a composición destas comisións, debes acomodar a proporcionalidade existente dos grupos políticos establecéndose respectivamente as seguintes. O grupo político municipal do PSDA-PSOE corresponde a 2 membros. O grupo político municipal do Partido Popular 2 membros. E metro grupo político municipal de Tega 1 membro. A inscripción concreta a cada comisión dos membros da corporación que deba formar parte da mesma e representación de cada grupo farase mediante escrito de voceiros do mesmo dirigido ao alcalde que procederá ao nomeamento e do que se dará conta ao pleno sin prejuicio de efectividade inmediata no momento do nomeamento. Poderá designarse un suplente por cada titular. O alcalde é o presidente nato de todas as comisións. Sin embargo, a presidencia efectiva de cada comisión poderá delegarse en calquer membro da corporación a proposta da propia comisión despois da correspondiente elección feita no seu senso. A comisión proporá igualmente o nomeamento dun vicepresidente. O vicepresidente terá a función de sustituir nas súas funcións o presidente en caso de ausencia, abstención legal ou imposibilidade de acudir a sesións. Segundo punto deste acordo, as comisións informativas celebrarán sesións ordinarias nun prazo legalmente establecido antes de cada celebración das sesións plenarias, na hora que se establezca o alcalde e o seu respecto presidente, as cales poderán, asimismo, convocar sesións extraordinarias ou ausentes das mesmas. Terceiro punto, o secretario das comisións será o da corporación o funcionario do que se designe. Cuarto punto, este acordo terá efectos inmediatos desde a súa adopción polo pleno sin prejuízo da súa publicación regulamentaria. O alcalde convocará as correspondientes sesións de constitución das comisións creadas dentro dun plazo de 2 meses a contar desta data antes señalada. Señor Rocha, temos outro de palabra. Debe de estar moi ben explicado que non entendi nada, pero bueno, hai cousas que sí que chaman a atención, por exemplo, primeiramente, con nós non vai, que este é unha organización do goberno, é dicir, hasta aí podíamos chegar, que faga as comisións como estima oportuno.
Non sei se respetou as que tiñamos feitas. Creo que sí. En todo caso, a min chegou má alma iso de... A Comisión de Contas e Facenda conocerá e fará estudio e informe de todas as contas presupuestarias e extrapresupuestarias. Sobre todo das segundas. As segundas van a ser moi importantes no seu mandato, as extrapresupuestarias. Eso temos abondada experiencia. É unha lástima. É unha lástima. Nada máis. De nada que decir. Vale, pois entonces pasamos á votación do segundo punto do pleno de hoxe. Votos a favor? Votos en contra? Abstención. Terceiro punto, proposta da alcaldía, delegación e atribución do pleno na Xunta de Goberno local e no alcalde. O pleno da Corporación Municipal con maioría absoluta en sesión feita o 26 de maio debateu e votou a moción de censura sendo elexida alcaldesa do municipio polo que compre o establecimento da periodicidade das sesións ordinarias que se deberá celebrar como mínimo cada dos meses na base reguladora. Logo de ver os artículos de base racional logo de ver os artículos 22.4 da lei do 102 de abril da base de régimen local e 64.5 da lei da Administración Local de Galicia referente a delegación das atribucións do pleno a prol da Xunta de Goberno. Esta alcaldía, en aras de interese público con fin de axilizar na maior medida posible a xestión dos asuntos municipais, propón a Corporación Municipal a adopción dos seguintes acordos. Proposta e acordo de resolución. Primeiro, delegar na Xunta de Goberno local as atribucións de competencias seguintes ao pleno. O exercicio das accións jurídicas e administrativas e a defensa da Corporación en materias de competencias plenarias. Artículo 22.2J da LRF. A declaración da festividade dos atos do Concello, o artículo 22.4 da mesma lei. A concertación das operacións de crédito das que a contía acumulada dentro de cada exercicio económico exceda do 10% dos recursos ordinarios do orzamento a gastos de tesorería que lle corresponderán cando o importe acumulado das operacións vivas en cada momento supere o 15% dos ingresos correntes liquidados no exercicio anterior. Todo ello de conformidade no disposto da Lei de Regularidade das Facendas Locales, no artículo 22.2N. Segundo punto da proposta e do acordo, a delegación comprende tanto as facultades de dirección e xestión como de resolver mediante actos administrativos que afecten a terceiros. E terceiro, publicar no Boletín Oficial de Provincia. Sin embargo, a Corporación Municipal acordará o que estime pertinente. Señor Ucha, se tome a palabra. A Corporación Municipal acordará cando se lle pregunte, porque hasta agora non se lle preguntou. Pero, hombre, un mínimo de motivación debería de haber, porque non sei por que estas e non outras. Vamos, non se fai ningún esforzo de motivación racional de por que estas atribucións e non outras. Tamén, señora Esther, decirlle que no pleno constitutivo deste mandato, deste, porque é o mesmo mandato, vostede pediu que se sacase o da concertación de créditos como competencia da Xunta de Goberno local, cousa que nos fixemos. E tiñamos maioría, E tiñamos maioría. E así o entendemos naquel momento que, efectivamente, non ten moito interés o da concertación de crédito na Xunta de Goberno local. Non sei por que agora cambiou de criterio. Será porque agora mandan vostedes. Menos mal que eu son un autócrata. Moitas gracias. Señora Meijeiras. Acaso na formación do goberno cando usted presidiu non estaba a concertación de operación de crédito nas que as contidas acumuladas en tal. Me parece que esa caí non estaba eso. Non se está facendo nada. Tal vez, ou non ten memoria. Si o estimo oportuno, eu quero responder un segundo turno de palabra, por suposto. Bueno, pois dame este segundo turno de palabra e despois contesto, non hai problema. No, o orden non funciona así. Vostede ten o seu segundo turno de palabras e o quere usar.
Non se cambia o orden das intervencións porque a usted veña ben, aunque presida o pleno. O orden, ahora mismo dirijo o pleno. No, entonces, usted dirige o pleno, señora secretaria, tenga su, ela dirige o pleno de acuerdo ca lei de bases de régimen local, non como lle veña en gana, nin altera os turnos de palabra. Si usted quere usar o seu turno de palabra, está no seu turno de palabra. No, digo, dicenlle que vos puña para despois, así que, si por favor, a ver, fale usted no seu turno de palabra. Señora Posse, vostede nin ten máis turnos de palabra que os demás, porque non nos establece a lei, nin ten cando os quere. Ten cando lle corresponde. Se vostede quer usar o seu turno de palabra, está no seu dereito. O que non pode é cambiar as reglas do xogo como a usted lle dé a gana. Non hai ninguna democracia onde se podan establecer as reglas do xogo como lle peta un. Non está usted no seu segundo turno de palabra. É o primeiro, xa non o teño. Teño o segundo igual que usted, non se preocupe. Así que, por favor, diga a súa opción. Como que non se preocupe? Vostede vai a ter os turnos cando lle dé a gana e como lle dé a gana. Hombre, claro. É unha... Ah, hombre, cando me dé a gana, non. Eu no primeiro turno non vou intervenir, vou intervir no segundo. Non, non, vai a ter o que queira. Vamos a ver, señor Ucha, dirijo eu, pero por favor, por favor, dé a súa opinión. O tráfico tamén o dirige vostede, non? Hombre, xa sabemos que é moi simpático, hombre. Fui o que lle facía falta a usted cando era alcalde. Por favor, faga o favor de facer a súa intervención segunda. Por favor, estamos esperando pola súa segunda intervención. Hombre, eu xa teria empezado se vostede calara a boca e tuvera un mínimo de respeto. Cosa que non tuvo. Dígolle, señora Meijeiras, que efectivamente trouxose eso e o expliquei por que non redacta as propuestas. Pero aquí se pediu o contrario e pareciu razonable. O que non é razonable, baixo ningún punto de vista, é que os mesmos que pediron eso, agora voten o contrario. Porque eu votei a favor deso que se pedía. Non hai ningún tipo de problema. Vamos, creo que quedou sobradamente explicado naquele pleno constitutivo. Que delegacións se traían? As do ordinario. Que delegacións se aprobaron? As que parecían razonables. Por eso se consulta ao pleno. Se agora se está consultando ao pleno e nos decimos que o que antes valía nos sigue valendo e os que antes votaron por o que se aprobou, é dicir, sacar as concertacións de crédito, agora votan o contrario, quen ten que explicar será quen cambia o criterio. Porque nos no fondo non cambiamos o criterio. Seguimos co mesmo criterio. Antes votamos a favor de que non houbera as concertacións nas xuntas de goberno local e agora é o que queremos votar. Pero agora a señora alcaldesa decide que é mellor pois pôr o turno de palabra para cando lle dé a gana e novas reglas do xogo. O que antes non valía, agora xa vale. O que antes pedían, agora xa non lles vale. Bueno, que facan o que queiran. Facedo que vos dé a gana. Nos non. Nos votamos o mismo. Votamos que non. Señora Meijeiras, algo que decirle? O que digo, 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 non digo. Non, eu cada vez entendo menos. Usted hai un mes aprobou isto mismo que está explicitado neste documento. O tono hai un ano. E agora non lle vale. Non votamos o mismo, se lle dixo. Respete, home, porque usted pon as reglas do xogo. Sentado na presidencia e fora de presidencia. Usted o que di é, vai a misa. Sempre é o que ten que dizer, o que di usted. Pois non. Isto votou no usted hai un ano, señor Ucha. Hai un ano. Nada máis. Vale, efectivamente, ten usted razón. Naquel pleno constitutivo nos presentáramos a emenda de eliminar este párrafo non efectivamente, pois vamos a ceder, xa que naquel momento solicitamos, e ten usted razón que había sido a miña compañeira, pois vamos a ceder, vamos a emendar, vamos a sacar o párrafo. Ora, que iso sí, quero yo recordar, usted dixo que na súa legislación nunca iba a pedir un préstamo, e sí que pedía un préstamo. Xa se lleve a súa claridad, as súas verdades, e ao final, como digo os vellos, co tempo todo sale. Procedemos, por tanto, sí, a votar. Sí, vamos a inventar, non hai máis turno de palabras. No. Vamos a ver, entonces, señora secretaria, creo que se emende que este terceiro punto en donde se fala da concertación das operacións do crédito, esta delegación anulase. O terceiro punto. Entonces, con esta emenda vamos a proceder á votación. Votos a favor das delegacións da atribución do pleno? Perdón, hai que votar a emenda. Primeiro vamos a votar a emenda en donde eliminamos o terceiro punto, vale? E se queda nas delegacións desplenarias os dous primeiros puntos.
Votos a favor de que se de esta enmienda, entonces se anularía el tercer punto. Votos a favor. Enmienda de nación. Ya se dijo, si usted no está atento. No, en donde se está aclarado que entonces eliminamos el tercer punto este, entonces va a ser, procédese ahora a votación la delegación de las atribuciones del Pleno de Asunta de Gobierno Local en el alcalde. ¿Votos a favor de este punto? Procedemos entonces a lectura do quinto punto, perdón, do cuarto punto. Proposta de alcaldía, nomeamento de representantes das corporacións en órganos colegiados de competencia do Pleno. O Pleno da Corporación, en maioría absoluta en pleno feito o 26 de maio, acordou o nomeamento dunha nova alcaldesa e prosperar a moción de censura ao anterior alcalde por o que compre establecimento dunha norma organización municipal. Como consecuencia, faixe necesario levar a cabo o nomeamento de representación dos representantes do Concello en determinados órganos colegiados nos que se atopa representado. Visto o artículo 38.c do Real Decreto 2568/1986 de 28 de noviembre de organización, funcionamento e réxime xurídico das entidades locales do artículo 77 da Lei de Administración de Galicia, oídos os grupos políticos, proposéronse ao Pleno a adopción dos seguintes acordos. Nomear de representante da corporación nos órganos colegiados de competencia do Pleno nos que se relacionan. No Colegio Barre da Maza, titular María Esther Espasandín Turnes, suplente José, perdón, Javier Facal Calvo. Colegio Pepe Sambaña, titular José García Suárez, suplente Francisco José Amejeras Álvarez. Y Esterra de Sayas, titular Silvia Cancela Blanco, suplente Juan Carlos Pérez Gerpe. CRAN de Santa Comba, titular Silvia Cancela Blanco, suplente José José Pazos. Agader GDR 19 Terras de Compostela, titular Francisco José Amejeras Álvarez, suplente Javier Facal Calvo. Consorcio Galego de Servicios e Igualdad e Benestar, titular María Esther Espasandín Turnes, suplente María Josefa Pozo Rodríguez. Mancomunidade Tallas Tines, Sayas Tines Tambre. Equipo do Goberno, dos miembros, sería Francisco José Meijeras Álvarez, Juan Carlos Pérez Gerpe, e faltaríamos o miembro pertenecente, non pertenecente ao equipo de Goberno, que por un problema de organización, non sei como non ficou a tempo, este miembro non perteneciente ao equipo de goberno sería do grupo socialista. Mandou sin comunicado, non sei se ahora mesmo teñe decidido para que se incorpore no pleno o nombre da persona que formaría parte da mancomunidade. Na mesa de comercio, o presidente María Josefa Pozo Rodríguez, vocal primeiro José Pose Pazos, vocal segundo Javier Facal Calvo, secretario Francisco José Amejeras Álvarez, e como suplentes do presidente sería María Esther Fasandí Turnes, suplente do primeiro vocal José García Suárez, do segundo vocal Juan Carlos Pérez Gerpe, e de secretario Silvia Cancela Blanco. Notificaron nomeamente os concelleiros designados e os órganos colegiados respectivos. A Corporación Municipal acordará o pestime. Señor Ucha, seu turno de palabra. Dous tercios da Corporación quedan excluídos do nomeamento de representantes nos órganos colegiados. A dous tercios non se lle consulta. A lista máis votada tampouco se lle consulta, que curioso. E incluso que é peor, o órgano donde ten que estar representada a oposición, que por certo é o Partido Socialista, o único que está na oposición, porque senón ao mellor había dúdas, a ese, ao que lle corresponde por lei a oposición, tampouco se lle consulta, porque ven en blanco. Pois hombre, democracia donde asas. Xa sei que a vos importa vos un comino. E o que é peor, que non ides a asistir a ningún, porque normalmente, como non se cobran estas existencias, non se cobran, non ides a asistir a ningún. E nomeades, sobre todo, os máis capaces, os que van a dar a mellor imagen posible nesos órganos, a los intelectuales de la corporación. Non, non, lo mejorcito que tenemos é o que nos va a representar en estos órganos. Lo mejorcito. Moitas gracias. Señora Meijeira. Por alusión, señor Ucho, supoño que será por algún de nós. Para o intelectual, chega usted. Para o intelectual, chega usted. De nada.
Señor Ucha, estaba presente cando o viernes no concello estaba usted e cando se lle comunicou que sí, pois pues, realmente non se lle había comunicado en tempo para que ustedes nos pasaran a información, nos indicaran que era o membro que pertenecía. Claro que se lle preguntou, preguntouselle precisamente o viernes pasado e mandouselle un escrito vía telemática para que ustedes tuveran a ben a designar este membro. Eu creo que desde o viernes pasado, se usted realmente quisera haberlo designado, inda que non se lle comunicara con tempo, ou se podría traer aquí a propuesta para incluíla neste pleno. Ora que, bueno, se usted di que se non se lle comunicou, que eu sepa, efectivamente comunicouselle, porque, de feito, estaba eu presente cando lle dixeron ali, e aparte que esa mesma persona, ese mesmo funcionario, lle pasou o escrito telemáticamente para que ustedes o recibiran. Desde cando vale eso de... ¡Ya te lo dije! No, hay que comunicar en tiempo y forma, ¿eh? No te lo dije, no me lo dijiste. No me convocaches a nada, ni con plazo suficiente. ¿Qué pasa? ¿Que teño que facer eu ahora as correccións para que a ti che veña o nombre aquí? Desde logo non consultaches. ¿Eh? Non consultaches nin en tempo nin en forma. Xa non falemos do resto. O resto xa nin siquera vimos propuesta, porque esta propuesta chega aquí ao pleno. O que é peor? Non chega ao pleno. A propia existencia do pleno e a propia existencia das propuestas que veñen hoxe no pleno as conocemos pola prensa. Antes de que chegase a convocatoria do pleno, antes de que tuviéramos conocimiento disto, nos enteramos pola prensa. Pois, hombre, algo terás que por da túa parte, se te interesa. Como non te interesa, e además xa digo que é unha selección dos máis capaces, dos que mellor representan a corporación, sobre todo o equipo de goberno, non dos que... xa lle digo, a corporación, na corporación tamén forma parte da oposición. Se é unha representación dos máis capaces, ese é o que había que facer. Seleccionar o que teña máis capacidade e máis actitudes. Pero creo que sí, que seleccionaron en función de eso e das capacidades de todo o mundo e do currículum e de todas esas cousas. E por eso están os que están. Xa digo que están os máis intelectuales, como debe de ser, os mejores. Siempre van os mellores. Que non duda. Moitas gracias. Señora Meijeiras, algo que decir? Algo que decir nese momento de palabra? Non. Eu creo que se dice todo. Que foi intelectual, sigo se escucha. O resto parece que somos os escoria. Se vai ser un pouco tempo. Vale. Simplemente aclarar a súa palabra. Non me lo dijistes, sí que se lo dijimos, tanto en soporte papel como en soporte oral, vocal e de persona. Se usted quere seguir mentindo, siga mentindo. Por lo tanto, vamos a proceder a votación deste punto. Por favor, votos a favor. Votos en contra. Abstencións. E antes de finalizar este punto, señora secretaria, que conste que queda pendiente da decisión do Grupo Popular, do Grupo, perdón, Socialista, que non tuvo a ben de traer a designación, inda que se lle informou, inda que informalmente, pero con tempo suficiente consideramos. Pasamos entonces ao quinto punto do pleno. Señora secretaria, pido que se incorpore al acta la convocatoria do pleno a notificación, si acaso existe, da notificación esa. E aparte de iso, señora Pose, quero decirle que vostede e eu non falamos nunca, desde a moción de censura non cruzamos palabra nunca. É a primeira vez que cruzamos palabra aquí, e non directamente. Hombre, porque cada vez que usted pasa por usted me saluda, siquiera, ainda que se lle saluda, pero se usted non dá os bons días, eu non teño culpa de que usted... Pois está mentindo cando di que dixo verbalmente e de palabra e non sei que. Vostede, si, a menos que teña unha ubicuidade. No, vostede non estaba presente. Pero sigue mentindo como un cosaco. Pasamos ao segundo punto porque está visto que usted que te encanta a mentira e dese de conta que había máis xente ali e sabe perfectamente que antes se lle dixo, pero bueno. Nada. Non hai problema. O pueblo de Santa Comba queda claro que este señor sigue nas súas treces de intentar transformar a mentira en unha verdad. Eso, a verdad, que eso non ten solución. Quinto punto. Propuesta da Alcaldía. Indemnizacións e asistencias aos membros da Corporación Municipal.
Os membros da corporación local teñen dereito a percibir indemnizacións na cuantía e condicións que se establece ao pleno da corporación, en concepto de asistencias pola concurrencia efectiva a sesións dos órganos colexiados das que forman parte, o abeiro do artículo 75, apartado 1, 3 e 5 da Lei 7/1985 do 2 de abril reguladora das bases de réxime local, e o artigo 13 do Real Decreto 2568/1986 do 28 de novembro, regulamento de organización, funcionamento e réxime xurídico das entidades locales. A alcaldesa propón o pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, pola asistencia, os concelleiros, percibirán as seguintes cuantías. Por asistencia a pleno, recibirán unha cantidad de 120 euros. Por asistencia a comisión informativas, a cantidad de 120 euros. Por asistencia a xunta de goberno local, a cantidad de 120 euros. Por asistencia a mesas de contratación, comisión de traballo e tribunal de valoración dependente desta corporación, 60 euros. Cando nun mismo día se celebren dúas ou máis sesións dos gobernos mencionados, dos órganos mencionados, os concelleiros, concelleiras percibirán as asignacións por cada unha delas na cuantía que correspondan. As cantidades acreditadas satisfaránse ao título personal a cada perceptor, previa retención de IRPF aplicándose e a porcentaxe que se notifique por cada concelleiro, o que deberá facer dentro dun plazo de 15 días contados desde a adopción deste acordo, e de non presentarse estarase á disposición da legislación vixente para estes casos. A retribución e indemnización dos membros da corporación ajustaránse ás normas que en cada momento se elaboren ao efecto. Segundo, o pleno da corporación municipal compromete a consignar nos seus orzamentos cantidade suficiente para atender as obligas económicas. Este acordo publicarase no boletín oficial da provincia, no tabuleiro de anuncios e na página web deste concello. Señor Chaso Tornel. Señora Pose, quen ten pouca memoria son vostedes, porque cando pusemos as dietas a 120, cousa que non me parece nada raro, porque isto non é unha profesión, nin somos profesionales, pero si nos acarrea uns problemas, uns gastos e unhas inconveniencias o de ser concejal. Entre outras, que si se supón que non somos profesionales, vir as 9 da mañan, fastídenos toda a mañan. E 120 euros cada 2 meses non me parece excesivo. Pero vostedes, cando estaban na oposición, decían que era subir un 300% as dietas. Bien. Sí, publicaron hai un mes, efectivamente, de que era un 300%. Pero agora nos velábamos porque todo o mundo fora igual. E por eso as xuntas de goberno local cobrabanse a 60 euros. Non a 120. Unha persona que a responsabilidade que tiña na xunta de goberno local cobraba 60 euros. Agora suben a 120 as xuntas de goberno local. Claro. De 60 a 120. A vostedes iso parecelle agora o mellor que iso está razonable porque gobernan vostedes. Pero eu ben recordo que decían cando estábamos en oposición, ou cando estaban en oposición vostedes. Ese tipo de cousas son as que din, bueno, sigo co cristal co que se mire. E sobre todo outra cousa máis importante. E o pon aquí. Celebramos dúas ou tres comisións de goberno ou comisións informativas a 120 euros e cobramos as tres. Nas comisións de goberno súas, ni dos minutos, porque non se debaten asuntos. E convócanse cada 15 días. Son máis de 14.400 euros, señora alcaldesa, que non 10.000, como decía, 14.400 sigue sendo máis que 10.000 por suprimir os plenos. Ahora, eso sí, os plenos son públicos, e sirven de control para o equipo de goberno, e as comisións de goberno son privadas, a puerta cerrada. E sobre todo, outra cousa, ni siquiera está representada a oposición. Ahora, esa é a súa transparencia e a súa forma de cobrar. Xa sei que hai outras formas de cobrar. Vostedes son imaginativos cobrando. Iso non me cabe duda. Aquí, sin cobrar, non queda nadie. Señora Mijeiras. Fixo ben o cálculo. Efectivamente, forranse 10.800 euros en pleno. E salen, a maior de 7.200, lógicamente, porque antes cobranse. Ainda sendo así, se forran 3.600 euros.
E digo unha cousa moi sencilla, señor Lucha. Xente que traballa, terá que cobrar, non? Non sei. Ou usted ve algo que é, que é distinto, ou é un bo samaritano. Ti non cobrabas, polo que eu vexo, non cobrabas nada. Nada de nada. Pero, bueno, por agora, hai que criticar o resto. Non, señor Lucha, non. Home, aclarar que nas comisións de gobernos súas efectivamente tardaban 2 minutos porque prácticamente non había material. Ademais, levamos 6 meses sin aprobar unha licencia de obra, sin unha comunicación previa, por iso eran tan rápidas e tan vertiginosas. As comisións de goberno considero que, na, por lo menos, mentras que eu estuve de alcaldesa, duraban algo máis que eses 2 minutos, porque realmente hai asuntos para levar e para consensuar. Procedemos a votación. No, pero un segundo turno de palabra. Haberlo pedido antes de proceder a votación, pero bueno, vamos a conceder. Mire, señora alcaldesa, ou señora Mejías, por usted, a mí non me cabe ninguna duda de que vas a cobrar. ¿A quen cabe alguna duda de eso? Claro que sí. Todo o mundo sabe que te vas a cobrar e que van a cobrar. Eso está clarísimo. Se alguén tiña dudas, despejou na súa día da moción de censura. Ese día quedou claro para todo o mundo. Vostede sigue sendo de ciencias daquela maneira. Os cálculos fainos como lle interesa. 14.400 e máis, sempre que 10.000. O mire como mire. É dicir, non só eso, sino que non é o mismo cobrar nunhas comisións a porta cerrada que cobrar por celebrar plenos donde participa o público, donde se fai a democracia. Xa sei que lles gusta torear de salón. Eso é lo suyo, torear de salón donde a xente non se entere. Estamos no siglo das luces, do luz e taquígrafos. Non é eso que lles gusta. Sabe eso, sí. A mí non me cabe duda ninguna que é o que vostedes lles gusta. Moitas gracias. Eu sei que usted é un homem de contas, é de matemáticas, pero 600 por 2 son 1.200. Vale, 1.200 por 12 son 14.400. Vostedes les cobraba 60 euros, lógicamente, é a mitad, 7.200. Entonces, non faga da súa mentira a verdade absoluta, señor Ocho, que está acostumbrado a facer. A súa mentira é que prevalece por todos os lados. Cando queira, fago os números, porque non está facendo números, no, te multiplicou que lle dá a gana. Deixenme, respete os turnos de palabras. Respete os turnos de palabras, por favor. Deixen. Porque usted, decir, a ninguén non molesta, verdad, cando fala. Pois entón, faga ben os números, E ao final, 7.200, 10.800, son 3.600 euros, señor Ucha. Entonces non faga a súa mentira a verdade absoluta neste pobo. Vale? Moitas gracias. Sobre todo tendo en conta que nesas comisións, de goberno que se estuveron realizando nestes 5 meses que levamos de ano, nosos veciños teñen paralizadas todas as obras, todas as decisións urbanísticas, todas as subvencións que teñen pendientes, porque este gobierno que estuvo reencabezado polo señor Lucha non levou a cabo a resolución de todos esos proxectos que están paralizados. Cerca de ahora mismo 30 licencias de obra, das que se están ahora mismo xa movilizando alguna, e alguna máis comunicación previa, das que temos ahora mismo 50 e pico paralizadas. Que era un turno de réplica. Non hai defecto, non. Procedemos a votación. Votos a favor deste 5º punto. Votos en contra. Abstencións. Procedemos entonces agora a toma de que é o punto do pleno. Toma de coñecemento das resolucións desta delegaría respecto a 1º punto, designación dos membros integrantes da Xunta de Goberno na Pala.
O Pleno da Corporación Municipal, por maioría absoluta, sesión feita do 26 de maio de 2016, debateu a moción de censura, sendo elexida alcaldesa do municipio, polo que se cumpre a configuración dun novo goberno municipal, e sendo perceptiva a xunta de goberno local por ser maior, por ser un municipio superior aos 5.000 habitantes, e competencia da alcaldesa nomear os membros que a integran. Logo de ver o artículo 23 da Lei 7/1985 do 2 de abril reguladora das bases do réxime local, determina que a xunta de goberno local se integra polo alcalde e un número de concelleiros non superior a un terzo do número legal dos mesmos, nomeado e separados libremente por aquel dando conta ao pleno. De acordo co anterior e de conformidade co disposto no artículo 20.1b, 21.3 e 23 da Lei 7/1985 do 2 de abril, reguladora das bases do réxime local, o artículo 22 do texto refundido das disposicións legales vixentes en materia de réxime local aprobado polo Real Decreto Legislativo 781/1986 do 18 de abril, o artigo 65 da Lei 5/1997 do 22 de xullo da Administración Local de Galicia e o artículo 35, 41.3, 43, 46 e 52 do Reglamento de Organización, Funcionamiento e Réxime Xurídico das Entidades Locales aprobados polo Real Decreto 2568/1986 do 28 de novembro resolvo. Primeiro, constituir a xunta de goberno local órgano colexiado municipal de carácter resolutivo que quedará integrado polos seguintes membros. Presidente, María José Poso Rodríguez, do Grupo Popular, vocales, don Francisco Javier Ameijeiras Álvarez, do Grupo Tega, Javier Facal Calvo, tamén da Formación Política Tega, María Esther Pasandín Turmes, do Grupo Municipal Popular, e José Pose Pazos, do Grupo Municipal Popular. Segundo, a xunta local do Goberno en sesión ordinaria reunirase en periodicidade quincenal na sala de xuntanzas da Alcaldía, na Casa do Concello, nas datas e horas que se indicarán. Ordinarias, segundo e cuarto viernes de cada mes, ás 9 da mañán. No caso de coincidir coa data da sesión plenaria ordinaria, poderá celebrarse antes da hora da celebración daquela, como mínimo un hora antes previa a resolución da Alcaldía. Extraordinarias e extraordinarias ausentes, cando con tal carácter sexa convocada pola alcaldesa. Terceiro, non obstante, se as circunstancias o consellan, o xuicio da alcaldesa poderá este alterar as sesións ordinarias da xunta de goberno local un día distinto da semana e a hora que este axeitada, respetando sempre a periodicidade mínima antes establecida e as normas legales sobre a forma e prazos da convocatoria. En particular, sen un criterio ter en conta pola alcaldesa para a convocatoria das sesións ordinarias para o día distinto do establecido como preferente o feito de coincidindo con Semana Santa ou Nadal en día que sexa festivo ou nos períodos vacacionais, a conveniencia dun maior estudio dos asuntos que se prevé a tratar unha ausencia dos asuntos de calquer outro que justifique razonadamente a decisión. Cuarto, delegar na xunta de goberno local como órgano colexiado da que é competencia básica prestar asistencia e asesoramento ao alcalde no exercicio das atribucións das súas atribucións o exercicio das seguintes atribucións á alcaldía. Primeiro, aprobar a oferta de empleo público conforme ao orzamento e ao cadro de personal aprobados polo Pleno. Aprobar as bases para das probas para a selección do personal e para os concursos de previsión de postos de traballo e distribuir as retribucións complementarias que non sean fixas e periódicas. Segundo, as aprobacións dos instrumentos de planeamento e de suplemento do planeamento xeral non expresamente atribuídos ao Pleno, así como as dos órganos de xestión urbanística e dos proxectos de urbanización. Terceiro, o otorgamento de licencias urbanísticas e de obras maiores e de apertura de establecimientos, a toma de coñecemento ou de razón das comunicacións previas para o inicio de actividades e a toma de coñecemento ou de razón das comunicacións previas de cambio de titularidade das actividades, así como aprobar as liquidacións dos distintos ingresos de dereito público que poidan derivarse do otorgamento de licencias mencionadas. Cuarto, a resolución das reclamacións da responsabilidade patrimonial da Administración Municipal. Quinto, o nomeamento terá efecto desde esta data con independencia da data de publicación ou abeiro do artículo 44 do ROF. Sexto, notificar o nomeamento aos interesados e comunicar este decreto aos departamentos municipais. Séptimo, publicar o decreto no boletín oficial da provincia e dar conta ao pleno da primeira sesión que se celebre. Segundo punto desta toma de coñecemento, nomeamento de teñentes alcaldes. O Pleno da Corporación Municipal, como maioría absoluta e feita o 26 de maio de 2016, debateu e votou moción de censura, sendo elexida a alcaldesa do municipio, polo que cumpre o establecemento dunha nova organización, en particular, o nomeamento dos teñentes alcaldes.
Logo de ver que a alcaldesa no seu uso de competencias que lle otorga a Lecisa de San Vicente polo decreto do 6 de xuño de 2016 designou os membros da Xunta de Goberno local. De acordo co indicado da confirmación co disposto nos artículos 21.1a e 21.2 e 23.3 da Lei 7/1985 de 2 de abril, reguladora das bases de réxime local, o artículo 62 da Lei 5/1997 do 22 de xullo da Administración Local de Galicia e o artigo 46.1 do Reglamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das Entidades Locales aprobado polo Real Decreto 2568/1986 do 20 de novembro resolvo. Primeiro, nomear tenientes alcalde aos conselleiros siguientes membros da Xunta de Goberno local. Primeiro teniente alcalde, don Francisco José Meijeiras Álvarez, do Grupo Tega. Segundo teniente alcalde, Javier Facal, tamén do Grupo Tega. Facal Calvo, perdón, tamén do Grupo Tega. Terceiro teniente alcalde, María Estérs Pasandín Turnes, do Grupo Popular. E cuarto teniente alcalde, José Posé Pazos, do Grupo Popular. Corresponde aos nomeados, na orden designada, sustituirme na totalidade das miñas funcións nos casos de ausencia, enfermedade ou impedimento que me imposibiliten para o exercicio das miñas atribucións, así como no suposto das vacantes ata que tome posesión o novo alcalde. Terceiro, para estes efectos, cando a alcaldesa teña que soltarse do termo municipal, establecerá, mediante decreto, a duración da súa ausencia, designando o tenente alcalde que teña que asumir as súas competencias. De non conferirse esta designación de forma expresa, esta alcaldía será sustituído polo primeiro tenente alcalde ou, no seu defecto, por calquera dos outros tenentes alcaldes establecidos en segundo lugar que se atopen presentes, que deberán dar conta diso ao resto da corporación, si que durante o mismo día poida actuar como alcalde accidental máis dun deles. Cuarto, notificar os concelleiros designados personalmente, facéndolle constar que terán que manter informada esta alcaldía do exercicio das súas atribucións como alcalde accidental, non podendo no citado exercicio ni modificar as delegacións efectuadas por esta alcaldía como anterioridade e non otorgar outras novas. Quinto, o nomeamento terá efecto desde esta data, con independencia da data de publicación o abeiro do artículo 44 do ROF. Sexto, publicar a presente resolución do Boletín Oficial da Provincia e dar conta ao Pleno da primeira sesión que celebre. Tamén dar conta aos departamentos municipais. E terceiro punto, va dar nesta toma de coñecemento e a delegación de exercicio de atribucións genéricas en concelleiros do Concello. Logo de ver a necesidade de delegar as competencias que o alcalde tenga atribuídas en áreas de interese público, con seto de facilitar o funcionamento do goberno municipal e de conseguir unha maior asiduidade, eficacia e coordinación do exercicio das tarefas do goberno. O alcalde, por lei, tenga facultade de delegar destas distribucións nos concelleiros da Corporación Municipal, segundo disposto no artículo 23.4 da Lei 7/1985, reguladora das bases do réxime local, e no artículo 61.3 da Lei 5/1997 da Administración Local de Galicia. Logo de ver o réxime xurídico destas delegacións establecidas no artículo 43 e 45 e 114-118 do Real Decreto 2568/1986, polo que se aproba o Reglamento de Organización, Funcionamento e o Réxime Xurídico das Entidades Locales, o referente ao artículo 13 da LSR do PAC no seu uso das atribucións que se confide ao normativa legal vixente resolvo. Primeiro, conferir as seguintes delegacións genéricas a prol dos señores conselleiros que se indican por a dirección e xestión para a dirección e xestión das áreas de goberno municipal que se relacionan. Coordinación de áreas de goberno municipal e relacións institucionales e veciñales, don Francisco José Ameijeiras Álvarez. Obras e infraestructuras, don Javier Facal Calvo. Servicios, don José García Suárez. Urbanismo, don José José Pazos. Deportes e Xuventude, doña Silvia Cancela Blanco. Servicios Sociales, Muller e Igualdade, doña María Estérez Pasandín Turnes. Medio Rural e Medio Ambiente, don Juan Carlos Pérez Gerpe. As delegacións que se otorgan comprenderán exclusivamente a dirección interna e a xestión dos servicios que correspondan, sin incluir a facultad de resolver mediante actos administrativos que afecten a terceiros, que será exercida polo órgano municipal ao que corresponda a competencia, quedando, por tanto, suxeitas ao réxime xeral previsto no Reglamento de Organización e Funcionamento e Réxime Xurídico das Entidades Locales, aprobado no Real Decreto 2568/86 de 28 de novembro. En todo caso, quedan excluídas as atribucións non delegadas expresamente reservadas ao alcalde no artículo 21.3 da Lei 7/85 do 2 de abril e no artículo 61.3 da Lei 5/97 do 22 de xullo. Terceiro, o concelleiro delegado quedará obrigado a informar a alcaldesa despois da xestión a disposicións que dite e previamente das decisións de transcendencia nos termos que prevé o artículo 115 de ROF.
Cuarto, delegar de forma indistinta en todos os concelleiros da corporación as competencias que o alcalde otorga no artículo 551 do Código Civil na nova redacción dada pola Lei 35/1994 do 23 de decembro para autorizar os matrimonios civis que se celebran deste termo municipal sempre que así se xa elexido polo interesado. Esta delegación faculta a todos os concelleiros para autorizar matrimonios civis sin que nunha mesma ceremonia poden intervir máis dun deles. Quinto, as atribucións delegadas deben exercerse nos termos e dentro dos límites desta delegación, non sendo susceptibles de ser delegadas polos seus titulares ou outro órgano ou concelleiro. Sexto, estas delegacións terán efecto dentro do día siguiente á data deste decreto e serán de carácter definido, sen prexuízo da potestade da vocación da alcaldesa ao abeiro do artículo 44 do Reglamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das Entidades Locales aprobados por Real Decreto 2568/1986 do 28 de novembro. No caso de ausencia, vacante, enfermedade ou calquer outro impedimento dos concelleiros delegados, o alcalde asumirá directa ou automáticamente as competencias delegadas como titular de competencia originaria, entendéndose a este efecto exercitada a potestade da vocación en base á presente resolución, sin necesidade dunha nova resolución expresa nese senso. Séptimo, notificar unha resolución aos concelleiros afectados entendendo aceptada a competencia delegada de forma tácida, se dentro dun plazo de 3 días, solto seguintes ou da notificación deste decreto non se manifiesta nada en contra ou se fai uso da delegación. Octavo, dar conta ao pleno desta resolución na primeira sesión que terá lugar e publicar o texto no Boletín Oficial da Provincia ou obeiro do artículo 44.2 de texto legal do citado antes. Dando terminada a lectura dos 3 puntos que forman parte da toma de coñecemento das resolucións desta alcaldía, se levanta a sesión plenaria celebrada hoxe con carácter extraordinario. Señora Pose, existe un turno de intervencións en todo o caso. En todo o caso. E vou a usar. En primer lugar, é unha toma de coñecemento. É unha toma de coñecemento, pero existe un turno de... Sí que existen turnos de palabras, señora Pose. Sí que existen turnos de palabras, señora Pose. Sí que existen turnos de palabra. Non veña vostede a facer agora o que lle dé a gana. A secretaria que é a asesora ahora mismo está me dicindo que non existe turno de palabra. Sí, por lo tanto, se levanta a sesión. Buenos días e moitas gracias pola súa participación.